Honrado de acompañarvos e participar neste acto de entrega dos premios Patria de Lingua que organizamos en Carballo cada ano. Mais honrado, aínda máis orgulloso, tendo en conta que se acaba de confesar Víctor Recarey, o vosso responsable comarcal, este por visto foi o local no que se estrenou. Non vou facer comentario de texto ao respecto, pero é certo que este local atípico, cunha bola estilo Bonnier ou ABBA que antes falábamos, dalle efectivamente a sensación perfecta a un acto que o que intenta é premiar sen máis nin menos que xusto o contrario, a normalidade. Eu quero dar os parabéns, comezando polos organizadores do acto, compañeros e compañeros do DNG de Carballo e de Bergantiños, da comarca de Bergantiños, máis de xeito moi nomeado aos tres representantes das entidades comerciais que, neste caso, reciben este ano os premios Patria e Lingua 2010 por uso da lingua galega. Xa sabedes, para tomar sin ningún tipo de adulteración calquer tipo de beberase, por suposto, na taberna Café o Patacón, onde iso se pode facer ademais en galego. Para montar en cabalo ou mesmo para converternos nas mulleres e homes que lle susurran os cabalos, como di o filme famoso, pois temos o Centro de Turismo Ecuestre O Ventoso da Daraxa e tamén o Centro de Terapias Alquimia, con ese nome tan suxerente, ademais que esotérico, Alquimia, en Lase. Por tanto, parabéns aos premiados e unha pequena reflexión en torno a iso. Eu digo sinceramente que me encantaría, que gustaría muchísimo vivir nun país onde non existisen este tipo de premios, onde lle conceden premios a xente ou entidades por ou usaren, teren a heroicidade e o mérito de falar en galego na súa propia terra. A mí gustaríame vivir e habitar un país orgulloso de si mesmo, digno, onde isto non fora noticia, sino que fora a normalidade de todos os días. A mí gustaría vivir nun país onde non nos inculcaran xeración tras xeración que o galego, que a nosa cultura ou que o noso idioma non vale para nada, que nós, colectivamente como povo, non somos nada, que colectivamente fomos e somos unha inutilidade e que se queremos ser algo na vida temos que renunciar a ser o que somos e reconverternos, comentando por a vía lingüística, en algo que non somos ni nunca fomos. A mí gustaríame vivir nun país que non estivera gobernado por uns individuos, dicía ben Víctor Recarey, que fan continuamente alarde e bandeira da súa antigaleguidade. Debemos ser un dos poucos exemplos do mundo onde temos un goberno, neste caso do Partido Popular, comandado por uns señores, por un señor e un grupo de conselleiros e conselleiras que continuamente fan alarde da súa antigaleguidade, dos seus complexos, da súa vergoña de ser galegos e galegas. Eu, de verdade, non sou moi amigo de levar hemerotecas así aos sitios dos actos públicos, pero o que estamos comprobando mesmo en relación coa celebración recente dos Xacobeos, actos previos, aquí en Galiza, con estes señores, é que é digno de hemeroteca. Vos mirade, por exemplo, cando hai apenas, pois, en fin, unha semana, non máis, o señor Núñez Feijóo xuntase con Esperanza Aguirre, presidenta da Comunidade de Madrid. Bueno, a mí, particularmente, non son especialista na materia, a mí non me consta que o camiño de Santiago claramente pase por Madrid. Eu sei que por Madrid ten que pasar todo. Se hai que ir a Bruselas en avión, de que queda máis perto ir de Santiago a Bruselas, non, hai que pasar por Madrid. Hai que pasar en Madrid, así que Madrid é o centro do mundo, só sei. Agora, o día do Xacobeo en Madrid. A definición, que non é unha cousa inventada que vos vou dizer, a definición que de galegos dá o presidente da Xunta que temos é que é antigo. Chámanos, literalmente, de verdade que isto está na hemeroteca, especie híbrida galego-madrileña. Anos. Ora, eu xa sei que estamos tan acostumados a citar todo tipo de aberracións que muitas veces asumimos como normal e natural, pois que a xente se lle vai a pinza.
É o caso do gobernante que temos, especie híbrida galego-madrileña. Aí que o conto, coa Comunidade Autónoma de Madrid. Pero o alucinante foi unha semana antes, non sei se escuitaste, a mí, cabrón, de verdade pensaba que estaba mal ou que tiña o aparello da radio do meu coche avariado cando, nun acto de similares características, o presidente da Xunta, que padecemos, se entrevistaba pois tamén co presidente dunha comunidade autónoma, ou non sei como chamalo exactamente, que tampouco ten a ver, desde o meu punto de vista, co Camiño de Santiago. O presidente da cidade autónoma de Ceuta. Insisto, eu non son experto na materia, a mí dá a impresión que o Camiño de Santiago por Ceuta non pasaba. E máis, dá a impresión que do norte de África moitos peregrinos non ven, nin viñeron, por razóns religiosas ou por queirades. Pero aí había que afianzar os vínculos históricos indestrutíveis entre Galiza e Ceuta. A través de que vía? Dunha vía dun rigor histórico fora do común. Fixademos. Segundo o gran presidente da Xunta que temos, como se vincula a Ceuta con Galiza a través do Xacobeo polo Camiño de Santiago? Non, el mesmo reconheceu que moito non había. Pero hai máis de 2000 anos, ou 2000 anos aproximadamente, ou pouco menos de 2000 anos, cando o apóstolo Santiago, que ese se encargou de dicir que é o apóstolo máis cosmopolita de todos, por iso está en Santiago, cando saiu de Galilea, segundo a traducción, embarcado nunha barca de terra, iso sí que é celtismo. Agora, físicamente sería bom que explicaran que unha barca de terra pode soportar unha viaxe por todo o mar Mediterráneo, cruzar o estreito de Gibraltar e a continuación ir por o Océano Atlántico, pois dicía que probablemente recalaría para descansar en Ceuta. Para despois continuar o seu periplo marítimo até Galiza, até a ría da Arousa, subindo, como sabedes, esa barca de pedra contra a corrente do río Uquia. Pois isto que temos, señores. E logo dá esa circunstancia de que somos os nacionalistas, sabemos, os que nos inventamos a historia, os que nos inventamos que houve un reino galego durante 400 anos, os que nos inventamos que en Galiza a lingua que existe, a lingua propia do país, a que naceu desta terra deste povo, e a lingua galega, son invención, porque son imposición, como nos diría él. Dicíamos que a mí gustaría vivir nun país que non tivera este tipo de disidentes, mas o certo é que nos tocou vivir, e tamén isto temos que estar orgullosos, neste país, e o país noso, o país do que formamos parte, do povo que pertencemos, e a nación que queremos transformar e que queremos liberar. É a nosa. Nós somos fillos, tamén para ben ou para mal, dun pouso histórico, dun proceso histórico longo, conflitivo, que tamén ten cousas moi boas, moi meritorias e mesmo heroicas, que desde logo chegado este momento, con este país que temos, que o noso e o que queremos, tamén é bom recoñecer os actos, as actitudes, neste caso en materia lingüística, como este hoxe se recoñecen e se premian nestes premios Patria e Lingua. Porque temos, efectivamente, historia, temos experiencia, e nós sabemos, por lo menos os nacionalistas, e somos perfectamente conscientes de que todos os avances que houve neste país en materia lingüística vinculados a un minimísimo recoñecimento do punto de vista jurídico da nosa lingua, mesmo en termos de suposta ou aparente cooficialidade, eses avances conseguíronse a través da conquista continua de actividades tamén moi meritorias do punto de vista colectivo e tamén individual. Neste país houve, ao longo da súa historia, moitos homens e mulleres que deron o mellor de si mesmos por defender esta lingua, que se enfrentaron a situacións e circunstancias infinitamente máis difíciles que as que hoxe padecemos objetivamente, do punto de vista do regime político. E tiraron para adiante. E foron conquistando cousas. E aquí chegamos nós, porque tamén nós temos un papel histórico neste momento, que temos que exercer e estar á altura daqueles que o deron todo por defender a súa patria e a súa lingua durante moitos anos.